Dentro do concello organizamos unha limpeza de cauces de ríos con xente voluntaria, sobre todo xente xoven, que será eso preferentemente. Tamén poderán acudir maiores, xente xubilada, sobre todo tamén xente lugareña. Tratamos de mentalizar a cidadanía do dano que poden acarrear os residuos no leito dos ríos, rodas, plásticos agrícolas, envases de fitosanitarios, electrodomésticos, etc. Todo o que se extraiga do leito do río será entregado a empresas que están cualificadas para tratar este tipo de residuos. O Concello, coa financiación da Deputación, a través de Mocidade, aportaralle aos voluntarios os útiles necesarios para poder extraer os residuos sin ningún tipo de peligro. Despois invitaremos a un bocadillo, a unha bebida a todos os voluntarios. Faremos varias xornadas e a primeira será o día 28 de setembro, o próximo sábado, non este, senón o siguiente, no río de Arante. O Concello porá un autobús que sairá ás 9 da estación de autobuses con regreso ás 2 da tarde. O que queira poderá desplazarse polos seus medios para encontrarnos no Teleclub de Arante ás 9:15 da mañán. Todas aquelas persoas que desexen colaborar coa limpeza pode chamar ao Concello ao 982-120-701, que é o teléfono do Concello, ou por correo electrónico a sostibilidade@ribadeu.org. De antemão agradecemos a colaboración. Bueno, sempre vaya pola defensa dunha sociedade sostible comprometida co medio ambiente, mas coa saúde.